As autoridades sanitarias establecen que unha zona con máis de 250 casos por cada 100.000 habitantes pode considerarse en risco extremo de coronavirus, un dato que en plena terceira onda rachou nos concellos da área sanitaria de Pontevedra e o Salnés. Municipios como Sanxenxo ou Poio mesmo cuadriplican ese dato. En Poio, a incidencia acumulada a 14 días sitúase nos 2.300 casos por cada 100.000 habitantes. En Sanxenxo, mentres, o dato sitúase en algo máis de 1.000. Tamén dato preocupante en Moraña, cunha incidencia acumulada nos últimos 14 días de 1.300 casos. Meis é o seguinte municipio da área sanitaria en rexistrar un mal dato. Rolda os 850 casos por cada 100.000 habitantes. En Cuntis, a incidencia acumulada sitúase preto dos 700 casos. E na cidade de Pontevedra, entre tanto, están agora mesmo nos 630. Vilagarcía, nestes momentos, rexistra unha incidencia de 430 casos e o concello que mellor dato presenta en canto a incidencia acumulada é o do Grove. Sitúase preto dos 260 casos por cada 100.000 habitantes.